Olá. Había quedado en Costa Concordia un enorme crucero que recorría el Mediterráneo con 4.200 personas a bordo y que encallaba anoche en la costa de la Toscana. Algunos testigos dicen que tiene un agujero de 70 metros. Hay al menos 3 muertos, 40 heridos y 70 personas no localizadas. En el barco viajaban 177 españoles. Todos están a salvo y empiezan a regresar a Roma con el susto y la indignación todavía en el cuerpo. Es así. ¿No es así? Entonces subimos aquí arriba, dice que lo vamos a enderezar. Y luego subir, bajó a eso. Después ha pasado todo lo que ha pasado, que se ha empezado a escorar y es cuando ya han empezado. Cominciato a crearsi la nave. Sí, pero nos habían dicho en principio que estuviéramos tranquilos porque estaba todo controlado, todo controlado. Las últimas evacuaciones se han producido a las 2 de la tarde, unas 200 personas, una hora antes a la 1. Como non me iba a acordar se xa estaba casada? Estábamos no baile aquí en Trabanca, que era a festa dos Ángeles. Sí, e sentíamoslo cando marchou, sabes que pitaban cando marcharon. E de repente. E o timonel, o que iba no timón, que era dali do Cabo da Cruz. E non me explico eso. Ese día non había niebla ninguna, eh. Verdadeiramente, non querían dicir que ainda había unha pouca niebla para justificar que tuvera o capitán, pero estaba completamente claro. Era unha noite estrellada, había nordestiño e niebla non había ninguna. Era un día de festa daqui do 95, que era o día dos Ángeles. Unha tarde clara, o sea, unha tarde, bueno, caído xa o sol metido, estupendamente, un día dese de verano, con un pouco de nordestiño, é increíble como pode ser eso. E salimos de Bilbao con seis mulleres, dúas españolas e catro francesas que estaban de vacacións e querían dar un viaxe pola costa en barco. Esas mulleres embarcaron en Bilbao e fomos facer consumo o outro día pola mañán a Gijón. De Gijón fomos a Vigo e de Vigo fomos a Villa García. En Villa García cargamos madeira, eles iban bailando no barco e cantando que iban de vacacións hasta Barcelona. Elas iban cantadas porque iban de vacacións. Bailaban, saltaron, divertíronse canto quixeron naquel barco para despois chegar ali e Embarcamos a madeira no muelle e pasamos, parece que era un domingo, e viñeron as familias, ese Talamadeu e esas as mulleres dos familiares, todos dali que a maior parte do barco, todos eran da parte de Villa García, Villa Juan. Salimos ás 11 da noite de Villa García. Claro, íamos tranquilos e tal. Víanse o fuego de luces que era a festa de Jito aquí en Abanqueiro. Y entonces el Cabo Razo salió de ahí. Y se fue, ¿sabes? Y nosotros en el muelle diciendo: "Coño, aquel tío va equivocado. Porque va derecho al hachazo". E fomos camiñando así un pedazo de camiño como un cuarto de hora ou así, o que hai desde Villa García a Punta dos Chos. Entonces nós, indo os mariñeiros de cubierta, íbamos aínda trincando a cubertada porque nos daba tempo, pero práctico e sacounos nos aínda sin acabar de amarrar ben a carga, non? Íbamos aínda amarrando. E veu avisar a guardia que entraba de relevo para mirar a ceniza do carbón, para tiralo ao mar, comprende? Porque según nos dixo a noso terceiro oficial Iturri, que o capitán mandoulle mirar por fora, polos alaróns que tiña o barco, e veña mirando. E díxolle: "Mire usted por aí, porque aquí suele haber barquillos pequenos con luces muy pobres. Yo veo aquí un objeto, pero el objeto que veo no tiene luz". Si era un barco de vela ou que era, había un objeto. Entonces foi o capitán confiado que lle dixo, porque eso contou no goberno, vimos nós, que nós seguimos traballando hasta que corremos os botes, eh? Dale 5 grados estribor, dixo o timonel. O timonel era dali do Cabo da Cruz, un tal Mariño, era o timonel de guardia. Entonces o timonel fixo que sacouse, entonces era a Torre da Barça. E xa enseguida un golpe. Íbamos tres compañeros allí durmiendo en un camarote de proa y de repente, pues, entró el agua por la puerta y el ventanillo y ya salimos ya, yo ya no me di cuenta de más. Salimos nadando, nadando, porque el barco se hundió de proa rápidamente. Fomos aos botes, pero non conseguimos os botes, botar os botes, porque os botes, claro, eran botes novos, aínda que o barco reparara, había pouco que reparara. E puxeronlle botes novos. O barco foi se inclinando, inclinando, escapamos para a popa. Por encima da madeira, nós os mariñeiros vivíamos a popa. Tiñamos os ranchos a popa, os mariñeiros, os fogoneros, era a popa. Pero nesto cada vez o barco iba se inclinando máis, non? Xa se iba metendo por o fondo. E foi así casi de proa. En aquel momento, eu, agora a miña, eu corrín para buscar os salvavidas que tiña baixo da cama, logo así na cabeceira da cama, tiñamos os nosos salvavidas de corte, os salvavidas que tiñamos cada un o seu. Pero xa, non, xa a agua estaba máis do barco, máis metido xa do medio para a proa xa se meter o barco. Entonces, eu xa non fun abaixo, collín o aro que estaba na brandilla e deixo un da parte tamén que era dali un fejonero que se lle deixaba o aire ao salvavidas, porque o salvavidas e non sabía nada. Escoití, ti sabes nadar? Dixe, eu sí. Pois se sabes nadar, coño, deixo que non sei, home, coño, deixo, e deixei o el, que eu, ese home salvouse depois na madeira tamén. E preguntei o salvavidas que che deixei eu, levou o mar das mans. Nós estábamos aquí a traballar ao boliche, aos buraxes e máis aos xurelos, aquí. Aquí na punta esta, entre a punta esta e ese conle de que se ve aí, de que sale aí do mar. Estábamos metendo o aparello. Estaba meu tío Manuel, meu tío Lucho, de que lle chamábamos nós, seu sogro, o tío Vinino. Estaba un chaval de que morreu, de que levaba eu 2 anos, Francisco Muñiz. Estaba Manuel, o fillo do tío Lucho, Manolo, de que é 7 anos máis novo que a min, daquela tiña 11 anos ou 10. E ao momento sentimos un ruido, bum, unha cousa como si fora, como si reventara algo, ou si caera un avión, ou así, algunha cousa rara, non? O barco fixo unha explosión que un vasco que era o agregado de máquinas tirou polas grampas de seguridade que descargou o vapor, se non houbera explotado a caldeira. Levaba unha presión como era empanada, estaban fuertísimos todos ali, iban para fora o barco como unha centella. Pero neste o barco descargou todo o vapor que tiña na caldeira e a caldeira non chegou a explotar. Botou polo Mombro ese ruido que fixo o Mombro a descargar, que fai coa presión do vapor, fixo un ruido como un avión cando pasa de noite, de moito ruido, non? E eses homiños que nos colleron sentiron o ruido. Pero ainda tardaron un pouco en vir porque eles estaban en duda, pensar que fora un avión. Dixenlle eu ao señor Benino, dixenlle: "Hombre, aí non sei, aí sentín un ruido eu que pareceume como se caera un avión ou algo", dixen, aí algo raro pasou. E di el: "Bueno, ti sempre estás sentindo cousas raras". Non estaban seguros que fora un barco que se perdera, pero despois cando sentiron que despois quedamos todos na agua, sentiron "auxilio, auxilio, auxilio", por un lado e polo outro, por onde cada un o levou a agua, non? Eu se non colle aquí a pedra, vara alá, eh? Vara ali na punta aquela, vara. Ali queda en seco na playa. Pois ese día debía de ser ya era tarde, 12 ou así, 11 y pico algo, porque yo ya máis tarde tampouco. Estaba cosiendo y apareció mi amiga Merchi con la madre. Y me dijo: "¿Vienes al muelle? Que vamos, está una noche muy buena", porque estaba una noche preciosa, el mar calmito. Y le dije yo: "Bueno, pues voy". Y le dije a mi madre que iba con ellos al muelle, fuimos al muelle y estaba el padre de mi amiga, que era Enrique Oriola, y la madre era Mercedes, y estando en el muelle, que estaban pescando calamares, estando en el muelle, en la parte donde está ahora un pantanal, ¿no sabes? Por la parte de aquí donde paran los barcos, en esa parte de ahí estábamos, llegaba el barco del práctico. Vimos llegar el barco y allá, no sé, puedo decirte media hora o un poco así, dijo Merchi: "Ay, estoy oyendo gritos de auxilio. Ay, estoy oyendo gritos y gritos". Le dice un señor que estaba allí: "Hombre, tío, que estás oindo a festa, que non oyes a orquesta?". Sí, oigo la orquesta, oigo, pero yo, pa mí que estoy oyendo gritos". Yo salí a la superficie, allí pues se oía pues un griterío. Eu nadando sentía "auxilio, auxilio, auxilio". As voces foron inda menos. Sinto xente a gritar e a pedir auxilio. Pero se eu non sinto nada, usted non, pero eu sí. Entonces paramos, escoitamos e si, efectivamente. Sentíanse a pedir auxilios e, non? Entonces arriamos todo en banda, o aparello, e eso todo, a remos, daquela non había motores, era un racú a remos e a vela, e a remar todos. Eu creo de que non remín tanto nunca na miña vida. Din todo canto tiña. Yo me agarré pues a un bidón, a un bocoy de estos de gasoil, aunque nadaba muy bien, yo nadaba perfectamente, y lo abandoné el bidón porque, claro, encima se daba media vuelta y se sumergía, claro. Entonces nada, opté por nadar solamente y al cabo de 3 o 4 horas, pues pude, con tablones que estaban flotando, con maderas, en fin, hice una pequeña balsa. Luego se me unieron otros tres compañeros más. Nós estaríamos un pouquiño por aquí máis. Aí está o Conle, aquí hai outro, nós estamos un pouquiño máis aí. Cando collemos ao primeiro, ao Vasco ese, cando collemos ao Vasco, estaríamos aquí. Así, por aquí estaríamos. Por aquí, cando collemos o primeiro, que foi ao Vasco ese. Encontrei con outros dous, eu despois estaba medio cansado, xa me dixeron que estaba algo cansado. Encontrei con dous que era esa muller francesa, a Masi Turro, o terceiro oficial. E eles iban os dous falando, foron os máis cerca que foron comigo e foron os que me deron a vida. Eu sentía os falos, mira, non tengas miedo, dixía, era xa falaba español tamén un pouco. Si miedo non tengo, el miedo que tengo é a quedar sola, se non quedaba sola non tiña medo ningún. Aquí estaban seis, cinco collémonos no mar e seis aquí. Ahora co barco onde visteu foi aquí nun cone que... E nese momento que eu tampouco non sei se Torres saberá ou el se vive, se estaba, se chegara a pedra era mala a muller ou ainda non. El dixo, boja por aquí, que por aquí hai un que estuvo comigo hai pouco tempo, non creo que estiera morto, que era eu. Viñeron directamente a min, que eu recordo que me colleron por o brazo, ah, coño, está aquí, é este. E cando me colleron, pero eu xa estaba un pouquiño medio desorientado, recórdome que no barco a fregarme, tiña frío porque temblaba, porque eu saquei a roupa, tiña a camiseta ou a camisa xa sacara antes de me tirar ao mar, e despois o pantalón ainda o saquei. Tiña un pantalón de deportes que usábamos no verán para traballar así, un pantalón de deportes azul, máis unha camiseta azul, unha muda interior azul. Ese era o que tiña vestido eu. E despois foi cando meteron no bote e dixo, vamos agora levar a terra, porque só botiño non podería con moitos máis. Entón viñemos a remar e a todo canto podíamos, pero despois co racu cargado xa nos costaba máis, non? E viñamos para aquí, o sea, para a playa esta, aquí onde lle chaman a Ribeira Grande. Chegamos aquí, a esta playa, varamos aí, xa viñemos porque xa sabíamos de que había aquí unha panadería, non? A iso xa era a 1 da mañán, o sea que desde as 11 e pico era a 1 ou a 1:30 da mañán. Xa levarían 2 horas no mar. Entón tiña moito frío. E a panadería era aquí. Estamos ali esperando, botando, eu xa tragara moito, botando agua fora, salada que tiña, deitado nun saco vacíos que había ali da foliña da panadería. Foron buscar serras de viño e caña, trouxeron de Dios para beber ali. Moito, eso trouxeron o mundo, pero xa non había tanto para beber tanta xente, porque a coisa que non estaba, tiña a barriga chea de agua, tiña os tambos cheo de agua, non? E aquí se cantaron, aquí os vestimos, e despois, pois, leváronse para a Villa García. Cando chegamos a García, nós leváronos ali a un comercio a vestir, darnos roupa, vestida e eso. E nos falábamos entre os que estábamos ali, os de Villajuás foron correndo á casa da razón aos familiares, non? Porque daquela xa empezaba a ver xente pola calle. Chegamos ao submarino, ao vale, e a xente viña salía da misa. E a xente mirando todos por nós, todas as asustadiñas, mirando por nós. La mañana mi mamá me despertó y me dijo, nena, ¿qué? Mira, vente que se hundió el Cabo Razo. Se hundió un barco, ella me dijo, se hundió un barco. Y le dije yo, mamá, ¿y cuándo? Ayer a la noche. Fuimos al muelle y ya vimos en una motora, ya vimos, yo debí de ver 5 o 6 personas así, y ya nos vinimos, porque a mí me dio así un poco qué tal. Eu estaba no mellor da miña vida con 31 anos, os vellos, que ainda había moitos vellos nese barco, con Ramón Aguín, que era o jefe da máquina, o capitán, había 4 ou 5 vellos, Búa, que tamén morreu, era un guardián, xa era vello, todos homes de edad. Salváronse todos, faltaban os mozos, os fogoneros de Pombarro, 2, Outro deses euros, un tal Antonio que de mal foron deses euros que había pouco que se casara a Amabeo, eses eran de máquinas, todos eses. Eses eran os que faltaron, que despois apareceron de mortos. Con tablones que estaban flotando, maderas, en fin. Hice una pequeña balsa, luego se me unieron otros tres compañeros más y lo fuimos manteniendo la balsa. Luego se unió también a nosotros el radiotelegrafista, que era de Palma de Mallorca. Se eles iban cuidando que non se lle desfixera o barco, non? O barco era a balsa, que tiña 1 metro de madeira, e era todo, pois eran 12 metros cuadrados de madeira así, era unha batea, era unha batea de mexillón. E se iban cerca da boca da ría, que os iban levando a corrente para fora. En la balsa, pues, estuvimos ahí unas horas hasta las 5 de la mañana quizás. Sobre as 5 da mañán ou así, estábamos á altura de Rúa, os que íbamos en esta balsa, que non éramos todos, éramos 22, me parece. Entre eles iba don Ramón, o jefe de máquinas, don Ramón Abuín. E cando pasaban por cá polo litoral, alá pola costa, tiña un silbido, pero non se oía nada, non. En isto pasou un barco que iba de pesca, que resultou ser o Escobar II, e colleunos a nós, aos que íbamos en esa balsa. E dou volta atrás e levounos para o Cíes este, e levounos hacia Ribeira. Na trayectoria collemos un cadáver que era o do calderetero, era de Manuel Vázquez, de Palmeira. E despois volvemos levános a Villagarcía outra vez. E meternos no submarino, ali nos daron roupa, unha chaqueta, unha camisa, uns zapatos e tal, e iba desnudo. Allí nos dieron ropa, unos pantalones nos dieron, porque salíamos nada desnudos. Estamos durmiendo en el camarote y salíamos en camiseta y en calzoncillos. Cando chegaron a Villa García xa nós tiñamos a roupa, estábamos encima do muelle, puxeron cordas porque había moita xente xa vir o día, non? E había moita xente xa agrupada no muelle, non deixaban así tal. Pero nós, como éramos do barco, fomos, saltamos as cordas e fomos abrazando cos compañeiros. Con aqueles que iban saltando, miramos, coño. O día seguinte, eu estaba na casa e chegou unha miña hermana que morreu agora vai facer un ano, que estaba na casa da filla do consignatario de Barra, cos nenos, e veo ali e me dixo: "Carmen, a señora se podes vir comigo pa a playa a cuidar os nenos e tal". E eu prepareime e marchamos. Dixen eu sí, porque estaba sola, tiña que facer. E collín eu ir así para baixo, pola calle abaixo, que me ela: "Mira, pasou un accidente, pero non te preocupes, que Pepe está ben". Claro, xa. Dixen: "Entón que pasou?". Dice: "Pasou isto. Naufragaron o salida de Villa García, cando ti te viñeche, ás 11 da noite saliu o barco, tropezaron nunha pedra e naufragaron e morreu moita xente. Non saben aínda os que morreu. Pero Pepe está ben, que xa falou". E claro, xa me puxen fatal, fatal, fatal. No martes, miña nai baixou Villagarcía ao mercado, como o facían de costumbre, porque antes non había tanto medio de... non había coches de línea, como agora, nin coches tiña a xente nas casas e tal. Entonces, pois ela iba andando, foise andando a Villagarcía, como iban de costumbre ao mercado, non? E logo, ao chegar cerca do cementerio de Villagarcía, pois veu que a xente que estaba agrupada así comentando cousas e toda ela chamoulle un pouco a atención, pero entonces ela exige un pouco máis adiante e veu que chegaban os coches fúnebres ao cementerio de Villagarcía. E había ali xente na que era de Repoleira, que lle chaman ora ali xunto ao cementerio e todo, e preguntou que pasara, que a xente estaba se lamentando, e entonces comentáronlle: "Pero non te enteraches que pasou que Foise un barco a pica que en aquel momento, non sei se lle dixeron, creo que lle dixeron que fora ao Cabo Razo, que se foi a pica aquí na salida de Villagarcía. Entonces ela, en ese momento, xa se volveu loca, pensando de que, claro, pensando no peor, como así foi no peor. Pero ela aínda foi loca a Villagarcía, e foi hasta o muelle. Entonces, chegando ao muelle, pois, bueno, trataron de tranquilizala, dixeronlle que estuvera tranquila porque que habían salvado, que estaban aínda en Aguiño, que estaban non sei en donde, e que posiblemente estuvera con vida. E dixeme ela: "Mira, vas a hablar con mi hermano y de luego vas a hablar con Pepe". E dixen: "Ai, señora, pero entonces, pero de verdad que non murió e tal?". Dice: Non, Pepe non murió, Pepe te va a hablar ahora". Pero estaba tan afónico, tan afónico, que el falábame: "Carme, Carme". Digo: "Oh, Dios mío, pero ti non eres Pepe". Dixen que non chorei, pero... "E ti non eres Pepe, dime quen eres, que ti Pepe non eres". "Sí que son eu, Pepe, Carme, son, mira, son". Collín e salvei a tío Baltasar, e anduvemos 2 horas non sei que, estuvemos 2 horas nunha pedra pedindo auxilios. Iniciábamos la comida cuando en ese momento empezó Radio Nacional a dar las noticias. Si no recuerdo mal, serían algo así como las 2:30, que creo que en aquella época es cuando empezaban las noticias de Radio Nacional, y con gran bombo y platillo anunciaron que se había producido el naufragio de un buque de carga y de pasajeros en la Ría de Arosa. Mi madre, que más o menos, pues, sabía que por aquellas fechas andaba mi padre con el barco, con el vapor Cabo Razo, cerca de la Ría de Arosa, ya paró de lo que estaba trasteando la cocina, se sentó allí en una silla e inmediatamente la Radio Nacional, pues, anunció el nombre del vapor, el vapor Cabo Razo, que se había hundido y que habían habido, pues, muertos en el naufragio. No os quiero relatar la escena porque creo que fue terrible. Yo recuerdo que mi madre inmediatamente, pues, se puso a llorar, mi prima, que era pequeña, pues pataleaba en el suelo porque sabía que allí su tío, mi padre y el marido de mi madre, pues estaba a bordo. Y fue fatal porque empezaron a explicar los detalles y a continuación, pues, ya empezaron a dar una lista de muertos, una lista de fallecidos. Y eso fue los peores momentos, fueron los peores momentos porque la lista, si bien corta, siempre, pues, nos pareció extremadamente larga. Empezaron a dar nombres y cada nombre que daban, pues eso era un calvario, porque estabas esperando que el siguiente nombre pudiera ser el nombre de mi padre. Por suerte, pues se acabó ese momento y dijeron que habían supervivientes que se habían recogido en la misma ría y que estaría dispuestos a dar los nombres también de los supervivientes. Que a muller estaba no mercado polo visto, porque daquela xa lle había comentado, penso, de que baixaban a vender cerdos pequeniños, que baixaban ao mercado e todo eso. E ela había baixado, creo que se enterou no mismo mercado do que pasara. Eu estaba con un polo, e cando me dixeron que fora a pique o Cabo Raso, e dixen eu: "Pero Dios mío, como foi a pique o Cabo Raso, sabendo si ayer estuve con el un día bueno, de estrellas, un día de sol maravilloso?". E dixenlle a un que lle chaman Xuana, que se salvou, dixenlle eu: "Mira, Xuana, por favor, Amadeu onde está?". E dixo: "Amadeu quedou en tal sitio, pero está ben, está ben, está ben". No, ben non está. El morreu". E dime: "No, non morreu, non, non morreu, non morreu". Bueno, xa o trajara, xa o trajara. E xa dixo, meus pais viñeron para a casa e eu tamén vin para a casa. Trouxéronme para a casa e dai, pois, hasta os 18 días non apareceu. Ay, no, no le dieron nada, no. No. Nada, nada, solo a roupa. Que lle vestiron por aí por Villagarcía, que despois terei con ela que non a quixen, ali non lle deron nada máis, non hubo nada, rectificación ninguna. Non sei se lle deron á familia dos que morreron, entende? Dos que se salvaron, non. A nadie. Ou penso, eh? O meu marido non. É que cobrei 18.000 pesetas. Penso que hasta non lle darían nada, eh? Penso eu que hasta non lle darían nada. 18.000 pesetas para fillo e para min. A mí non me dieron nada, nada. Nin quiso nin roupa de que lle deron ali, de mar, dali xa nada, xa non teria pensado nin ir ao mar. Despois, cando estuvo aquí un tempo, onde estuvo un tempo bastante, claro, de que comemos? Do mar. Había que ir ao mar. Marchou outra vez. Cada carta quita un día. Que había moito temporal, que estaba no camarote co salvavidas posto, que era aquilo que se lle era imposible, que xa non lle iba a volver a pasar outra que non vai. Eu tuve la vida fatal, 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 porque aquilo era terrible. Foi moi duro. Foi moi duro daquela. Bueno, para calquer familia é duro no momento que sea, pero pa nós e nesta comarca toda, pois sinteuse moitísimo, causou un gran impacto. Querían levar uns buzos para mirar como estaba o barco, facer unha revisión ao barco no fondo, a ver a avería que tiña e tal, e máis sacar todo o que se pudera que tuvera algo de valor. E así foi. Ese señor contratou o traballo, levou os buzos e con el foi un tío meu que se chamaba Tucho Pirucho e meu irmán Fernando e máis eu. E botamos 2 meses acarreando cousas pa terra. Meu pai tiña un barco de 55 toneladas de carga e nos contrataron para o levantamiento do Cabo Razo. Entonces iban moi cargadas as bodegas de conserva, de leite condensada, de madeira, de todo eso, e durante un tempo estuvemos traballando sacando todo o que había nas bodegas. A conserva, a leite e tal. E isto se traía a Vilagarcía ás oficinas de Fernando Conde Compañía. E ali se limpiaban xente que contrataban por días, por horas, se limpiaban as latiñas de conserva e bueno, non sei que facían despois con ela, me imagino que as volvían a vender. Entón, pois pasou o tempo e veu un barco moi grande que eu creo que viñera de Holanda ou de por alá para levantar o Cabo Raso. E así foi, levantouse o Cabo Raso, volveronnos a chamar a nós para que leváramos os buzos para amarrar por baixo e meter globos. Cando se traía a remolque, pois había peligro outra vez de fundimento e viñan bombas de moita capacidade achicando constantemente agua. E meteuse o barco no rincón do muelle do Ramal, que ainda estaba o muelle do Ramal a medio facer. E ese tal Pepito tiña a chatarrería. Mismo ao lado, encima do aquel do muelle, mismo ao lado de onde se puxo o Cabo Raso. E aí se desguazou.